Moi bons días, saúdos dende o plató da redacción central de La Voz de Galicia. Hoxe convidados quedan, como sempre, a seguir un novo encontro informativo que lles imos ofrecer dende aquí a través das canles de La Voz de Galicia. Imos falarlles deste mundo no que estamos, desde a era na que estamos cada vez máis digital, nun momento como este, o acceso a un internet de calidade, dispoñer de infraestructuras tecnolóxicas é imprescindible para que a sociedade siga evolucionando. Como se está vertebrando o territorio para garantir a igualdade de oportunidades entre as zonas rurais, urbanas, entre os diferentes sectores? Que medidas se están implementando precisamente para reducir esa fenda digital entre o rural e urbano, principalmente? Pois disto imos falarlles durante os próximos minutos cos 4 convidados que hoxe nos acompañan aquí no noso plató. Julián Cerviño é o director da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, Antega. Benvido, bo día. Bo día, moitas gracias, María. Gracias por acompañarnos. Pilar Chapela, xerente de Retegal, bo día. Bo día, moitas grazas. Manuel Rodríguez, o director xeral de Defensa do Monte, benvido. Gracias, Bon día. E tamén Xacobo Feijóo, que é o responsable de Desarrollo Rural e de Unións Agrarias. Xacobo, benvido tamén e moi bo día. Moitas gracias, bo día. E grazas por acompañarnos. Iremos desgranando todas estas cuestións, porque hai moito que comentar, pero así unha primeira intervención por parte de todos vos. Destacademe a importancia as claves de por que hai que tratar de seguir traballando como se está a facer de institucións como a Antega para garantir esa conectividade, para que esa fenda, como dicía ao inicio, sexa cada vez menor, para que os nosos territorios sexan, para que estean mellor conectados, para que sexan máis intelixentes, en definitiva, que esta é a tendencia. Julián. Pois sí, como ben sabedes, as tecnoloxías digitais están a transformar o mundo. Levamos máis de 20 anos con esa transformación e cada vez incorporanse en novos eidos, en novos ámbitos da nosa vida, non? Entón, isto é algo que desde a Xunta se está a traballar desde fai tempo, porque coa propia creación da Axencia de Modernización a Xunta deu un paso adiante recoñecendo a importancia destas tecnoloxías, non? No caso de Galicia, ademais, coa orografía que temos, coa dispersión da poboación e co envellecemento, estas tecnoloxías, ademais de oportunidades, supoñen tamén retos, non? Retos que temos que afrontar desde a administración pública para levar pois, a conectividade necesaria, a capacitación digital e para ofrecer servizos digitais que beneficien a toda a ciudadanía, non? E reducir de algún xeito esa fenda digital, esa fenda tamén territorial que podemos ter entre as zonas urbanas e as zonas máis rurais. Nese sentido, a transformación digital permítenos pois, ofrecer mellores servizos con independencia da ubicación, permiten tamén impulsar a economía local, permiten tamén fomentar esa cohesión territorial e, ao final, o que temos que ser capaces é de vencer estes retos para mellorar a calidade de vida dos cidadáns alá onde estén. E falaremos máis deses retos, desas oportunidades. Que subliñaríades como imprescindible nesta primeira reflexión sobre a importancia de dotar de vertebrar a Galicia como un territorio conectado con esas infraestructuras tecnolóxicas? Porque é vital, non? Seguir esta senda, este traballo que se está a facer. Pilar. E, a aplicación de tecnoloxías intelixentes no rural contribúen claramente á mellora da competitividade e eficiencia e, sobre todo, a facilitar a vida da cidadanía, das persoas no rural. E agora mesmo hai tecnoloxías, como por exemplo o Internet das Cousas, que son capaces de capturar información, de intercambialos e de actuar sen necesidade de intervención humana permanente. Entón, cal é o principal beneficio? Pois vai ser dispoñer dun montón de información do territorio que nos vai a permitir xestionar ese territorio e vai nos a permitir automatizar tarefas, monitorizar procesos, xestionar alertas ou tomar decisións de xestións baseadas nos datos. É dicir, vai a facilitar moitísimo a calidade de vida, no? Nas zonas do rural e tamén vai a permitir a administración a dispoñer de información para poder automatizar procesos e mellorar todos os servizos que ofrece a cidadanía. Pois estaban representadas a sectores concretos, a áreas concretas, así que podedes aportar unha visión de que representa. Temos un exemplo moi fácil e moi obvio dos últimos meses. Supoño que se preguntáramos a calquer cidadán que é o que máis botou de menos no apagón que tivemos en toda España e uns poucos meses, se a electricidade, se decir, a luz, como decimos, non? Ou a falta de comunicacións, que foi o que creou, o que pode crear máis caos nun país? A falta de luz unhas horas, un día, 2 días, incluso unha semana, ou a falla de comunicacións.
Ese foi un bo exemplo ese día, decir, sen luz podemos vivir incluso máis tempo. Cando foi o Klaus, eu son do norte de Galicia, eu estive unha semana sin luz na casa. Bueno, non digo que sea unha situación confortable, pero sobrevives. Tes un generador, e se non o tes o buscas. Pero sin comunicacións. Cando perdes as comunicacións, perdes todo. Non podes chamar ao médico, non podes chamar á policía, non podes chamar a tua familia, non podes saber que está a pasar. Non podes acceder aos medios de comunicación, non podes retrocedes 80 anos, tens que volver aos transistores. Eso foi o día dos transistores, verdad? É un bo exemplo do que estás a falar, é dicir, o que realmente te retrocede medio século non é a falta de electricidade, é a falla de comunicación. E, por lo tanto, a comunicación e as comunicacións digitais que son as que de verdade nos vertebran como sociedade, información como sociedade, incluso a efectos de traballo e, sobre todo, no noso caso, a efectos de xestión desa emerxencia, son claves. Entón, se responde con unha pregunta a galega, é dicir, se tes unha perda do máis básico motivado por un apagón, que é o primeiro que botas de menos? Sí, que botamos máis de menos, incluso conectarnos, non? Porque agora nesta era, bueno, non podes chamar redes... a teu fillo, non podes chamar a tua nai, non podes saber como está, se tes unha emerxencia, imagínate que tes un accidente de coche no medio dunha carretera, no medio do rural galego. Non podes avisar a naide. É dicir, é como a auga do grifo, non? Parece que non a botas de menos ata que non a tes. E te has contado o esencial que é na tua vida. Bueno, pois ese foi un bo día para entender o esencial que supón esa conexión digital, ou non digital antigua, pero hoxe en día digital, que nos permite chamarnos civilización. Sin elo, retrocedemos 70 anos. É un bo exemplo, non? Para evidenciar a dependencia lóxica, non? Que temos na era que vivimos. Xacobo. Bueno, pois, sí, é verdade que existe unha fenda digital entre o mundo rural e urbano. A conectividade no medio rural non é un luxo, no territorio é unha necesidade. E así como os grandes retos do rural no século XX probablemente foron a mecanización agraria e a electrificación, que tanto costou en Galicia, por certo, a electrificación pola dispersión que temos, e un pouco se está replicando ahora tamén coas conexións a internet. E necesitamos un acceso universal no medio rural á rede, un acceso que funcione nos dous sentidos, de emitir de subida e baixada de datos, que sexa de banda ampla e que funcione correctamente. E despois outro reto que temos, aparte do acceso universal, é o da digitalización. Estamos moi afeitos a escoitar falar da industrialización 4.0, pero, bueno, tamén no mundo rural, no mundo da agricultura, da gandería, estamos inmersos en esa digitalización. Desde o máis básico que pode pensar unha actividade que é a gandería extensiva, pois aí xa estamos, con esos collares que levan os animales con control GPS, con sensores que indican ao ganadero se ten algún problema de saúde, como vai a alimentación, etc. Xa non digamos unha explotación de leite, hoxe en día prácticamente todos os animales están monitorizados, as relacións cliente-provedor, con suministradores, etc. Todo vai por vía digital, tamén as relacións coa administración, ora que a propia lei de procedimento administrativo nos obriga as persoas xurídicas a relacionarnos digitalmente. Supoño que teremos tempo de falar aquí do futuro e seguramente tamén a hacer algún comentario do presente, que a veces é precario no rural. Sí, sobre todo do futuro, tamén deste presente. Coincidides con Xacobo en que esa fenda aínda persiste no grao que ele apunta, ou realmente todo o que se está a facer pois permítenos polo menos ir reducindo, non? E mellorando pois a conectividade no rural. Que opinades? Sí, a fenda todavía persiste. É certo que levamos a traballar desde distintas administracións para reducir esa fenda de conectividade. Nos, desde a Xunta de Galicia, cando tiñamos autorización para traballar, estas son competencias do Estado, para traballar nos temas de banda larga, pusemos en marcha no 2010 unha primeira senda digital cun plan de banda larga que despois se prorrogou ata o 2020. Con esas actuacións conseguimos, con fondos europeos e cunha xestión desde a propia autonomía, desde a propia Xunta de Galicia, alcanzar o 95% da poboación. Claro, os indicadores, sabes, é importante prestar atención, estamos falando do 95% da poboación, sabes, non 95% do territorio, e coa poboación dispersa que temos,
todavía quedan moitas bolsas, quedaban daquela todavía moitas bolsas de cidadáns que non tiñan unha calidade de conexión suficiente para poder acceder a todos os servicios, non? É certo que, aproveitando o plan de recuperación, o Goberno Central retomou esa competencia e lanzou os programas único para chegar con banda larga a máis lugares que todavía estaban fora de cobertura, pero son plans que se están a executar todavía agora e todavía imos ter moito traballo que facer. Ademais, coa dispersión que temos, tamén a Xunta de Galicia, como de maneira subsidiaria e paliativa, tramitou tamén uns permisos especiais para temas tan básicos como a conexión por voz, é dicir, a banda móvil no rural. Conseguimos a través dunha autorización específica da Comisión Europea, porque ademais é un mercado, o mercado de comunicación é un mercado moi complexo, está moi regulado, non é fácil intervir nel desde as administracións, e conseguimos esta autorización para poder facer reforzos de telefonía móvil en determinados ámbitos do rural que estaban absolutamente abandonados porque non están nos plans e non van a estar nos plans das operadoras, porque non hai beneficio comercial en levar a cabo ese tipo de actuacións, non? E así, pois, levamos 3 anos poñendo en marcha reforzos con torres e con repetidores en zonas do rural que nos permiten chegar, pois, neste caso, digo para que os dedes unha idea da dispersión, estamos, creo, Pili o ten moito máis claro que a min, pero son unas 68 antenas que cubren uns 5.500 habitantes. O sea que temos un ratio de habitantes por antena, digamos, moi baixo. Eso nunca vai chegar un operador. Eso son actividades subsidiarias que temos que facer paliativamente desde o Estado, non? E ao final é certo que ao final é como unha, digamos, unha mancha de aceite, non? Que isto, pois, vai por capilaridade, vai cubrindo, non? Nós, desde a Xunta de Galicia, estamos intentando chegar ali onde sabemos que a propia crecemento orgánico desa mancha de aceite vai tardar máis en chegar, non? E onde, digamos, sabemos que os operadores non van chegar, pois, nun futuro cercano, non? Sí, polos seus intereses, non? Pilar. Sí, a ver, sí que é certo que, bueno, inda que sí que somos todos conscientes de que hubo unha evolución moi grande, é dicir, fai 10 anos ou 15 anos, pois non chegaba a fibra a un montón de núcleos, que agora vas a zonas que en principio son rurais e está dispoñendo moitas tecnoloxías, pero sí que é certo que quedan moitas cousas para facer e que hai núcleos de poboación que non dispoñen de todos os servicios digitais. Retegal está colaborando coa Antega, por exemplo, nese despregamento de torres de comunicacións, e moitas veces, claro, falas coa veciñanza, e claro, cando che contan pois que para chamar ao médico que ten que subir a un monte a facer a chamada, pois claro, sorprendeche moito porque non é a situación habitual que estedes vivindo, pero bueno, por parte da Xunta de Galicia sí que lanzáronse varios proxectos para intentar mellorar esa situación, ademais das torres de comunicacións que van a permitir que calquer operador móvil que queira pode instalar aí os seus equipos para darlle o servizo de mobilidade, pois tamén se despregaron redes de conectividade, por exemplo, a de Cousas, que tamén se falará, que tamén permite captar un montón de información nesas zonas no rural, e tamén, nos Retegal, polos servizos que prestamos de telecomunicacións, tamén estamos enfocados a dar servizos en toda a xeografía galega, é dicir, moitos dos centros que estamos gestionando para o que son os servizos de televisión, radio e demais, pois están ubicados en zonas moi rurais, vale? E intentando que toda a cidadanía poida disfrutar dos servizos públicos e de calquer servizo de telecomunicacións que precise. Dende a Dirección Xeral, sí, se queres comentar, dende a Dirección Xeral de Defensa do Monte, que percepción real hai ao respecto isto, non? Comentaba Xacobo a realidade que le expoñía, por aquí o que se está a facer, non? E como se tratou de mellorar todo isto, avanzar para chegar cada vez a máis zonas, a máis núcleos. É parecido o que di tanto Julián como Pili, non? O sea, cando tens que cubrir un territorio como o noso, que é Galicia, que é o que nos trouxe aquí como galegos, que moitas veces, poderíamos decir que é o que nos identifica como galegos, non? Pues cada un pensará ou dirá dun xeito, non? Pues cada un, o idioma, a paisaxe, o clima, pero hai similitudes en moitos sitios do mundo do noso clima, do noso idioma, non?
O que non hai similitudes é o noso xeito de estar no territorio. En Galicia e o norte de Portugal é diferente a calquer outro rincón de Europa, que é Europa ou prácticamente todo o mundo, que é a dispersión poblacional. É a nosa característica fundamental, o que nos caracteriza como pobo, o xeito de estar no territorio. Esos 30.000 núcleos de población dos que sempre se fala. Claro, eso que é idiosincrasia nosa, do noso rural, das nosas explotacións tamén, tanto silvícolas como do sector primario agropecuario, foi o que nos trouxe aquí. Como galegos, como pobo, como moitas cousas, cada un o pode sentir dun xeito. Pero é un reto, evidentemente, porque se trata, pois, desde o punto de vista da conectividade que falábamos ao principio desta conversación, pois é difícil chegar ata o último recuncho. Imagínate, enseñado o mundo da emerxencia, non? Pois me enseña, no meu caso, incendios forestais ou calquer outro. Unha emerxencia sanitaria, unha emerxencia, un incendio urbano, calquer tipo de emerxencia. É moi difícil poder dar un servicio homogéneo en todo o territorio precisamente por esa dispersión. Pero creo que é evidente que ese reto nos últimos anos se percibe. É dicir, o propio servicio de incendios ata o 17 traballaban analóxico. Pasámonos ao digital, a nosa rede de comunicacións en Tetra foi pioneira en España. Chegamos prácticamente con comunicación, sen pérdida de comunicación, a calquer esquina de Galicia. Nós traballamos fundamentalmente no monte. O cal é un reto maior da por riba en canto a non perder esas comunicacións. É que vamos máis alá, que non é que teñamos boas comunicacións e que temos unha conectividade digital que nos permite traballar coa cartografía digital por parte de cada un dos nosos directores de extinción en todo o territorio. Pero vamos máis alá, é que temos monitorizado a través das cámaras, as 237 cámaras que xa este ano teremos instaladas no territorio, cámaras digitais que nos permiten ese monitoreo de todo o territorio desde un punto de vista tamén homogéneo, pero que son empezou no ano 17. Estamos a falar aí 8 anos. E seguramente calquera dos que nos está escutando pensará como eran os sistemas digitais que tiñan na súa casa no ano 15. Hai 10 anos. Dicía Manuel Togaria que teníamos mala memoria meteorolóxica. Posiblemente o que temos é mala memoria en xeral. Porque se nos acordáramos de como éramos no rural, eu vivo no rural, eu son dunha aldea, eu vivo nunha aldea. Hai 15 anos, pois, ou hai 10 anos, o avance nos últimos anos é significativo. Ora, é certo que hai un efecto moi coñecido en calquer que consigues, se tens que chegar ao resultado 100, os 80 primeiros puntos o consigues co 20% do esforzo. E os últimos 20 o consigues co 80% do esforzo. Porque é unha regla casi física que é moi difícil de soslayar. Chegar a esa última aldea, chegar a ese último rincón de Galicia, con esa dispersión de 30.000 núcleos, é difícil, pero creo que está á vista de todo o mundo de o que supuso estes últimos anos nese eido. Pero, bueno, sempre hai campo para traballar, tamén no noso lado. Imos haber de contado en detalle que se está facendo a través de cada unha das áreas, pero comentaba Xacobo, quero falar tamén do presente, así que neste presente, sobre todo vos, que demandaríades? Bueno, pois hai zonas que non teñen suficiente calidade de momento a conexión xa para atender as responsabilidades que hai ahora mesmo. Como dicía antes, prácticamente todas as relacións coa administración son xa telemáticas por parte das explotacións e cada vez hai máis necesidades de digitalización. Eu creo que é moi importante o papel que está facendo Antega en ese traballo de levar a conectividade a sitios onde non é rentable para as compañías, pero tamén pensamos en unións agrarias que podemos, se debería de ter unha estrategia ben pensada para que esas compañías tamén interveñeran ese despliegue. É dicir, moitas veces as compañías teñen concesións que son moi rentables en áreas urbanas, etc. Como compensación a esas concesións poden incluirse tamén traballos de expansión de rede nas zonas rurales, aínda que non sean rentables. Tamén moitas veces buscamos outro tipo de sinerxias e de aliados. Por exemplo, no tema das empresas que teñen concesión sobre o territorio de calquera tipo, pode ser a DIF, pode ser unha autopista que ten o mellor un enlace de fibra porque necesita dunha zona, que aí se poda establecer unha conexión que despois sea inalámbrica e reparta
conectividade ao territorio circundante. E en Unións Agrarias tamén estamos insistindo moito, tamén incluso as empresas eólicas, que se nun parque eólico pois, teñen un acceso de fibra, que dentro desas cousas de obras de compensación que poden facer para a población do entorno, a parte que se están desenvolvendo, por exemplo, as comunidades enerxéticas para que os veciños teñan acceso a enerxías renovables, pois que tamén se incluyan aspectos de conectividade, de mellorar a conectividade dos entornos rurales, especialmente os máis incomunicados. E así, con esta estrategia ben pensada, establecendo sinerxias, podemos ser máis rápidos en acadar o que queremos, que ese despliegue que sirva para as necesidades que temos no rural. Non sei se queres comentar algo Sí, en relación a esta... Aí podo estar de acordo estas con Jacobo que efectivamente os temas de políticas para chegar con mellor conexiones tamén máis pegadas ao terreo e aproveitar as propias infraestructuras do terreo é algo que nós, por exemplo, desde a Xunta sí que botamos de menos con este proceso de centralización ou de recentralización das competencias, non? Que desde o Estado, porque é certo que nós, despois de desenvolver estes dous planes de banda larga, temos a persoal cualificado na propia Antega que estivo traballando aí. Aí sí que se ve, que se comparas, digamos, as actuacións que fixemos nós cos que se están a facer agora, como aquí si temos un coñecemento do territorio local e das necesidades locales, e somos máis flexibles para poder chegar incluso a ese tipo de acordos ou de concertos ou de identificar determinadas actuacións que poidas de algún xeito traballar conxuntamente con outro actor para chegar, non? Lóxicamente, nunha planificación a nivel nacional, perdese ese nivel de grano, non? É inevitable, por moi boa profesionais que poida haber, sabes, no ministerio, ao final, o pulso do local, do que tes aquí, é inevitable que o perdas. Así tamén se ven nos operadores, que hai operadores que de nicho, digamos, un xeito, que aquí en Galicia pois estiveron a traballar cubrindo pois determinadas zonas onde non chegaba pois un Telefónica, non chegaba un operador dese tamaño, porque sempre van a bolsas máis grandes, non? Entón, nesas fendas que hai no mercado, os operadores pequenos foron quen de chegar e fixeron unha aposta polo local, non? Entón, nese sentido, eu creo que, aínda que eu teño traballo de abondo, non me importaría ter esas competencias sempre que veñan con cartos tamén, non? Porque, claro, o tema é que os temas de desplegues de redes son moi caros. Nós, nas primeiras asendas digitais, tiñamos fondos europeos que podíamos dedicar a eso. Agora, digamos, eses fondos do mecanismo de recuperación quedaron todos na Administración Xeral do Estado, non? Pero eu creo que sí que se podería chegar a facer un mellor encaixe das necesidades reais da poboación e da nosa rexión se tivésemos pois máis xente no terreo, non? Para traballar no terreo. Pero sí, hai que explorar moitas vías. O problema principal que vexo eu é toda a parte da regulación que hai ao redor do mercado das telecomunicacións e a enorme capacidade, digamos, de influir na senda que teñen os grandes operadores a nivel europeo e a nivel nacional. E falamos de futuro, de contado, pero queremos coñecer máis polo miúdo. Que se está a facer, por que tecnoloxías de telecomunicación se ven apostando, que se implementou xa e cal vai ser o futuro tecnolóxico de Galicia, cal é a aposta da Antega? Bueno, a parte de tecnoloxías de telecomunicacións, voulle dar paso a Pilar, que sabe moito máis que a min de tecnoloxías concretas. Aquí o que se está facendo nos programas único agora é o tema de fibra, para chegar con fibra, os temas de reforzo dos nodos 5G, con iniciativas para reforzar a rede ou actualizar a rede 5G. É importante salientar que a rede 5G é importante para Galicia precisamente por esa orografía que temos, porque moitas veces vai ser con esta tecnoloxía imos ser capaces de chegar con unha calidade de conexión alta a zonas onde coa fibra íbamos a tardar moitos máis anos, non? Entón, por iso tamén nós, desde a Xunta de Galicia, apostamos pola tecnoloxía 5G xa fai moitos anos, non? Creando o nodo 5G e facendo os primeiros pilotos en 5G a nivel europeo, por exemplo, de roaming, non? O que estamos a traballar, sobre todo, deixando de lado a parte tecnolóxica, non? Que se poderá falar, digamos, de tecnoloxías de telecomunicacións, que podemos falar un pouco máis adiante, o que estamos a traballarnos agora
é toda a parte de proporcionar servicios digitais para a cidadanía, sobre todo tamén orientados aos sectores productivos, como pode ser o sector agroforestal. Pois temos toda unha serie de iniciativas que por exemplo, no ano 2025 suman case 5 millóns de euros na plataforma agroforestal de Galicia para chegar con servicios digitais a todo o tecido productivo, non, que temos no rural. Iso que nos permite? Pois nos permite, por exemplo, os cadernos de explotación digitais, ter un punto único de acceso para que as explotacións poidan interaccionar coa administración, xestionar toda a parte administrativa, os temas de calendarios, os registros da actividade, e ademais xa pensando ou sembrando agora, non, digamos, o que poderemos facer nos próximos anos, porque con toda esta recollida de información unido co tema de sensorización do territorio, seremos quen tamén de aplicar pois, as novas tecnoloxías de aprendizaxe automática, inteligencia artificial, bueno, que están tan en boga, pero que para poder aplicalas de xeito productivo, ben orientado, temos que ter uns datos de calidade, non? Entón, esa recollida de datos nos vai permitir despois, pois, poñer ferramentas nesta mesma plataforma para poder dar consellos aos gandeiros e aos agricultores respecto pois, a temas como fertilizantes ou temas de predición de aparición de enfermidades, etc. Non? Entón, agora hai unha parte que é moi de recollida de datos que non ten un retorno inmediato, pero sí que é imprescindible para poder despois aplicar estas tecnoloxías e facilitar a vida e facilitar a productividade das industrias do rural. Non? Imos de contado contigo con esas cuestións as que aludía Julián relativas ás telecomunicacións, unha valoración pola vosa banda, non? Desto que se está a facer en favor dese sector bueno, que o piar das zonas rurais, non? Falaba montes, sector forestal, gandeiro, agricultores. Como valoras este tipo de iniciativas que se están a poñer en marcha? Sí, coincido con unha das cousas máis importantes é aumentar o despliegue da fibra, que é o que chamades os expertos a solución definitiva, me parece, non? Porque a fibra ten hasta millóns de veces máis capacidade que calquera sistema inalámbrico e é algo que en principio que non vai caducar, sea o que sean os avances tecnolóxicos, bueno, é difícil dicir algo que sea así moi taxativo, pero en principio a fibra vai poder transmitir todos os datos que necesitaremos no futuro. Entonces, todo o que sea densificar e que chegue a fibra a núcleos rurales, inda que ao mellor ahora incluso non pode haber habitantes, pero tamén é a condición que este esa conexión para que ao mellor volvan no futuro, desenvolver aí unha actividade residencial ou productiva. E despois densificar o 5G, tamén que se comentou. Estamos inmersos nunha revolución total tamén no mundo da produción agraria, como decíamos antes. Efectivamente, a sensórica é o futuro. Os aperos xa non son simples pedazos de ferro que fan un traballo mecánico coa terra, sino que levan asociada unha parte de recollida de datos. E eses datos moitas veces os hai que procesar en tempo real, outras veces os hai que mandar á nube para que os procesen ali e que emitan respostas de inmediato para facer para inyectar un fertilizante en unha dosis, para insertar algún tipo de fertilizante ou de un tratamento fitosanitario, un herbicida ou que sea. En ese sentido temos uns objetivos moi exigentes que nos puso o Green Deal, o famoso acordo da Comisión Europea para a agricultura nos próximos anos. Temos que ser moito máis productivos con moitos menos insumos, temos que reducir un 50% pois, os fitosanitarios, os fertilizantes dun 20%, temos que ser moito máis optimizar o uso da auga, e todo eso nos vai a implicar sensórica e digitalización para poder ser competitivos. E necesitamos esa infraestructura física de transporte de datos de calidade, que teña esa posibilidade que decíamos antes de tanto de subida como baixada de datos, e un tema estratégico tamén para o rural de Galicia para gañar o futuro, bueno, tamén no sector primario. E introduces ese outro elemento, non? Gañar competitividade. Comentaba Julián, agora é unha fase bueno, de análise de datos e despois con todo iso pues, sacar información para tomar as mellores decisións. Manuel. Non, é redundar no mesmo no meu eigo, non? Que reitero, no mundo da emerxencia, no mundo de xestión do territorio, que non teña que ver con actividades productivas, como mencionaba Xacobo ahora, ou actividades incluso residenciais,
Reitero, hai unha cousa que non podes perder nunca, que son os sistemas de mando e control, sistemas que te permiten precisamente que a vida cotidiana da ciudadanía non desapareza. En canto a todos os sistemas que nos fan ser o que somos, non? Unha sociedade desenvolvida que vive no 2025 en calquer territorio europeo. E reitero, todos os sistemas de mando e control e todos os sistemas que están aí silenciosos, non? Descansan nesto. Jacobo mencionado tamén outro tema, que é a sensorización do territorio, non? Que para nós tamén é clave. Fundamental. Porque, claro, esa recollida de datos, de novo volvo ao mundo da emerxencia, claro, a primeiro que facemos sempre en calquer emerxencia sempre é a triaxe. Cando chegas a un centro de salud, cando chegas a un centro médico, sempre poño estos exemplos, o primeiro que te van a facer un pequeno triaxe de ver para onde te derivan, se é urxente o que te trae, e cal é o primeiro ou o segundo paso que hai que dar unha vez que pasas por esa primeira triaxe, non? Onde te van... E para a toma de decisións tamén Esa son toma de decisións, que é un fundamentais triaxe, os claro, é datos. evidente. Evidentemente, a sensorización do territorio facilita ese triaxe. É dicir, poder que detectar non solamente unha emerxencia, senón esa primeira clasificación desa emerxencia. É dicir, que necesito mandar? É unha emerxencia real? É unha falsa alarma? Os medios en todos os países son finitos, non temos medios infinitos en casi nada, non? Por lo tanto, administrar esos recursos é clave, administrarlos ben. Calquer avance na digitalización e na sensórica que mencionaba Jacobo, para nós é clave, porque eso redunda non solamente na xestión dun servicio de emergencias, sino na xestión dunha pequena ou mediana empresa no rural, penseña nun sector tradicional, que pode ser rural ou urbano, pero sobre todo no sector primario, no sector das explotacións agrogandeiras que temos no país. É moito máis, todavía, unha economía máis fragmentada que a clásica do sector agrogandeiro, que é o sector silvícola, non? Que ocupa 2/3 do territorio e que, evidentemente, se sostén sobre unha propiedade moi fragmentada, sobre todo na mitad norte de Galicia. Por lo tanto, a toma de decisións rápida, non estar vencellado a que parte do territorio estás a producir en función das conectividade que teñas, é clave para que ese sector non perda apulo. Recordemos sempre que en Galicia se aproveita o 50% da madeira de España, nun territorio como que describíamos antes. Un sector productivo clave para o país, clave para as nosas familias, porque ademais precisamente esa chuvia fina que representa, que está espallado en moitos propietarios, fai que sea unha fonte de recursos fundamental, casi sin intermediarios directos para o territorio e para as familias. E, por lo tanto, é clave de novo que esa conectividade chegue a todos os ricos que son quizá os máis esquecidos, non? Os do mundo silvícola, porque falamos ás veces das explotacións, bueno, lóxicamente, están no territorio, pero as explotacións silvícolas son explotacións moi silenciosas, que están aí nos nosos montes, non hai grandes naves, non hai grandes carteles detrás delas, pero, reitero, se corta o 50% da madeira de España en Galicia. E, por tanto... É un sector máis discreto. É un sector moi discreto de cara á poboación, non? Todos pasamos polas estradas, o mundo máis urbán, cando vai o fin de semana ao seu pobo, a súa aldea, non? Como decimos, ve o monte aí, verdad? Parece que está aí porque naceu, non, está aí porque se plantou, está aí porque se cuidou. E detrás hai unha actividade empresarial, non solamente de aproveitamento desa masa forestal, senón de transformación desa en produtos que estamos a cotear. E, por tanto, non só compre telos en conta, senón que para eles é clave este novo mundo, porque lle permite que non haxa esa distancia con respecto ao mundo máis urbano. Distancia me refiro a efectos de xestión. Deixaba antes no teu tellado, non? O director da Antega, ese aspecto relativo ás tecnoloxías de telecomunicacións, non? Polas que se está a apostar. Como nos resumirías o que se fixo e o que se está a facer? Sí, a ver, o que se fixo, creo que xa leva anos por parte da Antega e Xunta de Galicia despregando tecnoloxías fundamentais, non, para garantir as comunicacións. Pois no caso da rede de emerxencias por parte da Xunta despregouse unha rede de seguridade de emerxencias de Galicia que utiliza comunicacións Tetra e garante as comunicacións en situacións de emerxencia. Un claro exemplo que xa comentou antes Manuel foi o tema do apagón. O tema do apagón, que claro, foi un
unha situación que non estábamos habituados a vivir, e claro, cal era o principal? Non podías falar coa xente, querías ir a resolver unha incidencia e non podías falar, pero sí que nos pudemos falar, a Xunta de Galicia pudo falar, porque existía unha rede de comunicacións Tetra que sí funcionou, vale? Porque non dependía das redes de comunicacións dos operadores habituais. Despois, por outro lado, para captar información, a rede de espazos forestais de Galicia, é dicir, pois fai, non sei, Manuel, 15, 10 anos, pois non tiñades visualización, no, dos montes. Agora temos unha rede de cámaras, unha rede da Xunta de Galicia que aporta información de visionado das imaxes que hai nos montes. Entón, bueno, é unha tecnoloxía que é fundamental e que serve para mellorar os procesos. Os últimos proxectos que se realizaron redundan na sensorización que comentabades. Para sensorizar, é dicir, está claro que para unha comunicación intensiva, no, de servizos de telecomunicacións necesitas a fibra, pero despois hai outras tecnoloxías, como por exemplo as tecnoloxías IoT, que sí que se poden aportar esa información sin necesidade de facer grandes despegues de fibra. Aquí estamos falando duns equipos que captan información dos sensores, lóxicamente son informacións de isto funciona, este dato, non son comunicacións intensivas, pero que son fundamentais para poder aportar esa información. E, bueno, aquí xa no ano 2023 iniciouse o despregue da Rede Galega de Internet das Cousas, de Cousas, que é unha rede de telecomunicacións que permite capturar información do territorio co despregamento de sensores e dispositivos por toda a Comunidade Autónoma de Galicia e utiliza tecnoloxías de telecomunicacións adaptadas ao territorio e ás súas características singulares, pois tecnoloxías como LoRaWAN, NB-IoT, é dicir, non necesitamos fibra. Entón, estas tecnoloxías son fundamentais iso para captar información, porque van a permitir un montón de melloras, no, en todos os ámbitos, tanto a nivel de xestión dos procesos da administración como a nivel de ciudadanía. Pois melloras na agricultura, porque vamos a poder medir a humedade, a temperatura, identificar pragas, melloras da gandería, a monitorización do gando, control do benestar animal, mellora na xestión dos recursos naturais, é dicir, a aposta está feita, a rede de comunicación xa está operativa, en principio creouse para uso da Xunta de Galicia e todas as súas consellerías, pero sí que existe a posibilidade de que se podan adherir outras entidades territoriais. Esta rede agora mesmo ten capacidade para xestionar 42.000 sensores en casi todo o territorio, pero podería acoller ata 300.000 dispositivos. Entón, é unha rede fundamental que nos vai a permitir aplicar técnicas preventivas para protexer o territorio frente a riscos físicos, químicos e, sobre todo, para dispoñer dun montón de información que nos vai a permitir eso, tomar as mellores decisións e ofrecer os mellores servizos á cidadanía en xeral. Se pensamos no rural, entre as ferramentas, non? Polas que se ven apostando, destacaríamos sobre todo a de xemelgos digitais, non? Sí, bueno, antes de entrar aí eu quería tamén tocar un tema, porque aquí estamos falando moito do sector primario, pero realmente os temas de vertebración do territorio, de chegar con conectividade, nos permite non só potenciar e mellorar a productividade do sector primario, senón tamén permitimos, como decía Manuel antes, que os galegos poidan vivir onde lles pete. Vale? Porque realmente eso nos permite tamén fomentar pois, que as empresas, a propia actividade económica de calquer eido, que agora mesmo pois, un porcentaxe enorme pode ser digitalizado e pode ser en teletraballo, permiten pois, que se poden ubicar en ubicacións, concellos e vilas máis pequenas, o que antes tiña que estar necesariamente o posto de traballo na cidade, non? Eso nos permite tamén pois, que a xente non teña que renunciar a vivir na súa vila ou na súa aldea para poder desenvolver a súa actividade económica. Entón, eu creo que é importante pensar tamén que o sector primario ten que verse moi favorecido por este tipo de actuacións, pero que incluso temas que parecen que non están directamente relacionados, como axudar a paliar os problemas de vivenda, pois poden ser abordados por este tipo de políticas, non? Entón, eu só quería tamén deixalo en riba da mesa porque eu creo que... Sí, que sexan máis as oportunidades, claro, non? máis oportunidades un territorio de oportunidades. Para permitir que sigamos sendo galegos nese sentido que tamén describía Manuel, non? De poder vivir onde queremos vivir, sabes? Non ir con esta tendencia de concentración e de ir a grandes urbes e grandes cidades, non? E tamén un tema que pensando na parte de infraestructuras, é unha infraestructura que non é física,
pero que é imprescindible que tamén os temas de alfabetización e capacitación digital, non? Aí Unións Agrarias xoga un papel moi importante facilitando pois esa interacción coas administracións, porque aínda que nas administracións facemos esforzos para chegar con servicios digitais á cidadanía, somos conscientes de que temos moito que mellorar en canto á accesibilidade, a usabilidade dos servizos, a complexidade dos propios procedementos que temos na administración, que non son necesariamente complexidades tecnolóxicas, pero que no mundo tecnolóxico, cando non tes, digamos, un funcionario que te asiste no momento, estás na túa casa intentando facelo, tes un reto adicional, non? Entón, aí, pois, é importante que desde a administración levamos a cabo programas de capacitación digital, como levamos a facer desde a Xunta de Galicia moitos anos, e tamén, lóxicamente, que melloremos os servizos que damos para que sexan moito máis usables e simplifiquemos de algún xeito todas as interaccións. E aí, pois, constame que Unións Agrarios fai un traballo moi importante cos seus asociados de facilitar eso, e estamos a traballar nos desde a parte que nos toca da administración para facilitar tamén eses servizos, non? Respecto ao tema do semelgo digital, agora mesmo, eso empata un pouco co que falaba antes, non? Esa recollida de datos que estamos a facer, nos concentramos isto, os tecnólogos sempre falamos con uns niveles de abstracción que a veces costa entender, porque vamos por capas, non? Poñendo distintas capas sobre as que construir, digamos, as solucións que ao final van dar os beneficios á cidadanía, non? Entón, pois, temos unha plataforma de territorio intelixente, que é un concepto abstracto, no que aí agrupamos pois, os temas de cartografía que comentaba Manuel, os temas de sensórica, hai que pensar nela como pois, o Google Maps, cando ti accedes, podes poñer distintas capas, sabes, no Google Maps, e dis, quero ver o territorio, ou quero ver os restaurantes, ou quero ver a actividade económica. Pois, ao final, nós temos esa plataforma onde imos incorporando sobre esa base cartográfica que temos do territorio, as distintas capas de información que vamos incorporando, non? Esa plataforma é a que nos permitirá despois facer estes semelos digitais para intentar simular escenarios no territorio. Que pasa se aquí temos unha industria que consume tanta auga, ou que pasa se aquí temos unha explotación agropecuaria que ten este impacto na calidade, etc. Non? Esa plataforma é a que nos vai permitir facer todo eso, non? Estamos a construíla, temos por exemplo, fixemos unha cartografía de alta resolución da provincia de Ourense que vamos incorporando aí. É un traballo, digamos, un pouco de formiguiñas, non? De ir traballando para ter todas as capacidades. En a parte de plataforma de territorio intelixente, isto tamén o que permite é ofrecer servicios á cidadanía, pero tamén é importante pensar que toda esta información permite que as políticas que se toman desde a Xunta de Galicia estén basadas en datos, non? E que estén basadas en evidencias. Entón, sí que son, digamos, melloras indirectas, que non son directas para os cidadáns, pero que permiten aos xestores públicos tomar as mellores decisións, non? Aí, pois, Manuel pode falar porque no seu caso, pois, é un exemplo a nivel europeo, todas as ferramentas que empregan e todos eses modelos que teñen para poder tomar en tempo real as mellores decisións para loitar contra os incendios, non? E a idea, digamos, é que todos os xestores públicos, noutros eidos que non sexan os de emerxencias, teñan ferramentas que lles permitan a sí mesmo pois diseñar as mellores políticas públicas para a cidadanía. Bueno, era o que comentábamos, non? Ter eses datos para poder adoptar as mellores solucións para as dúas máis na xestión de emerxencias sempre son as mismas. Reitero, creo que vou a repetir, pero que creo que é clave que a primeira pata, a primeira man en isto é a toma de decisións correcta. Eso se basa en información que tes. E a segunda pata é o mando de control. O sistema de mando de control que poda ter calquer sistema de emerxencias, reitero, desde as sanitarias hasta as emerxencias máis tradicionais. Esas dúas patas, esas dúas mans, nos últimos 10 anos non avanzamos 10 anos, avanzamos 50. É moito máis áxil esa toma de decisións, é moito máis correcta, porque podes facer unha triaxe moitísimo máis correcta desde o ano 17-18. Evidentemente, a hora de, sobre todo nos fenómenos galegos, non? Que temos, esta campaña foi un bo exemplo, non? De simultaneidade, moitos lumes ao mesmo tempo, nunca perder o mando de control dos intervenientes. Eso mellora a seguridade tanto da población como dos propios integrantes dos operativos de emerxencia. Para nós é clave que o mando de control nunca se perda. Sempre, creo que empecé esta conversación con exemplo do apagón, pero que hai exemplos. Hai un ano escaso estivemos
Pues, tamén o Servicio Galego, eu estuve ali personalmente, en Valencia, na Dana. Máis alá da xestión da emerxencia, se pensamos na xestión da posemerxencia, é dicir, cando xa para de chover e hai que recuperar a vida cotiá. Que é o primeiro que notaba calquer cidadán que estaba ali ou calquera dos múltiples servicios que estábamos ali traballando. As comunicacións. Sen comunicacións, volvías a 1950, volvías incluso máis atrás, casi estas figuras que ves da Primeira Guerra Mundial, non? Que había que mandar información a través de enlaces. É dicir, un señor nunha moto, nun coche, para cambiar a 4 manzás para poder falar co que estaba ali. Eso retrocedes un século. Sen luz, de novo, volvo á expresión coloquial, non? Sen electricidade, sí, non podes vivir moito tempo, evidentemente, necesitas aí soportes básicos, necesitan electricidade. Pero a perda de mando e control e a perda de poder tomar decisións correctas se basan nestos piares, nestas dúas más. Hasta que se repusieron todas as liñas de comunicación, estábamos a cegas. Traballábamos a cegas. Por lo tanto, de novo, son exemplos prácticos do que algo que para nós é cotiá, que está no día a día, non queremos imaginarnos esa bueno, pues non lle das un valor hasta que o perdes. E, sin embargo, desde o punto de vista, posiblemente desde o máis humilde cidadán que teníamos no territorio, pero sobre todo, da xestión de servicios públicos. Ben señas de emerxencia ou de servicio público máis normal, digamos, no sentido de que non se xestiona a emerxencia, é clave, pero é clave ata o punto de retroceder prácticamente un século cando notes. Bueno, foronse pasando os minutos, estamos xa a piques de rematar, pero quero escoitarvos a todos tamén falar de futuro, como dicíamos, mencionaba o director da Antega ao inicio, non? Que todo isto que estamos hoxe aquí a comentar plantexa moitas oportunidades, pero tamén retos. Nese capítulo, nos dos retos, cales subliñaríades para vos que son os principais, para seguir vertebrando o territorio, para seguir dotando a todos os sectores, a todos os ámbitos, a todas as zonas desta conectividade, e tal como dicía o director da Antega, pues, efectivamente xerar esas oportunidades para os que desexan traballar no rural, vivir no rural, para todos, para cumplir todas esas expectativas. Xacobo. Sí, bueno, recoller o guante, efectivamente, nós temos 30 oficinas en toda Galicia, unións agrarias, e moitas veces facemos de ponte de problemas de falta de conectividade ou incluso de problemas, claro, a xente moitas veces bastante ten con desenvolver a súa actividade como para ser expertos tamén en manexar determinados trámites ou programas especializados, porque é certo que a digitalización chegou con unha promesa de simplificación administrativa, etc., pero que moitas veces non se está cumplindo. Nos enfrentamos cada vez a máis burocracia pese a digitalización. E respecto ao futuro, indudablemente, creemos que hai que apostar polo despliegue da fibra o máximo que se poda, capilarizar, chegar hasta onde podamos, porque é unha infraestructura que vai quedar aí, vai transportar datos con moi distintas tecnoloxías que pode haber nos próximos anos, en ese sentido é fundamental. E, efectivamente, hai dos conceptos que son a deslocalización e a desmaterialización de servicios. Deslocalización significa que, efectivamente, moitas veces se poden facer traballos de alto valor engadido sin necesidade de estar en unha cidade, un polígono, un rascacielos de oficinas, etc. Agora se pode facer desde o rural, sempre cando haxa esa infraestructura de datos que nos conecta. E a desmaterialización, moitos servicios de alto valor engadido, ahora mesmo se pode operar no rural tamén se hai esa conectividade de datos, por exemplo, na fabricación aditiva, na fabricación en 3D, en calquera tipo de actividade compleja en que te chegan instrucciones ou planos complexos a través de vía digital, e nos permite ter unha serie de oportunidades para vivir de outra maneira no rural e ter esa masa crítica de población que necesitamos que acompañe a xente que está no fundamental sector primario, pero ten que haber tamén, efectivamente, actividades residenciales, actividades industriales en entorno 4.0, e para todo eso necesitamos esa conectividade estratégica no rural. Pilar, cales son para ti os principais desafíos? A ver, nos agora, por exemplo, no ámbito do rural, lóxicamente seguir colaborando coa Antega Xunta de Galicia para seguir incrementando a conectividade e a mellora dos servizos digitais. Aquí eu sí que o que comentaba Xulián, creo que moitas veces estamos moi limitados, non? E non podemos facer todas as actuacións
que nos gustaría facer, pois porque son competencias que non dependen da Xunta de Galicia. Entón, bueno, eu creo que a mellor gustaríame para postos a pedir claro. pois que cambiasen pois a mellor as competencias, incluso a normativa, pois que permitise que os que estamos no territorio, no, pois podamos lanzar proxectos que agora mesmo non podemos, ou a mellor algunha normativa que facilite, no, pois o feito de compartición de infraestructuras, porque inda que foi algo que sí que se traballou, non se chegou a completar definitivamente, e moitas veces é moi costoso cando ti queres facer, pois instalar unha torre ou despregar fibra, pois moitas veces é moi costoso, resulta moi complicado, é un traballo de moitos anos, pois a mellor poder dispoñer ou utilizar infraestructuras de terceiros. Despois, no ámbito da sensorización, pois nós vamos a seguir colaborando coa Xunta de Galicia e coa Antega, pois para que esta rede de sensorización pois poida captar información en un montón de ámbitos, tanto para facilitar os servizos públicos da ciudadanía como para que a mellora da xestión e a toma de procesos por parte da administración. Entón, con todos estos, con estas actuacións, sí que entendemos que vamos a poder consolidar unha administración digital que sea máis eficaz, eficiente e que poida ofrecer máis e mellores servizos á ciudadanía, no? Que responde ás súas necesidades e ás súas expectativas. E servizos que despois van ser aplicables e despois van favorecer esa toma de decisións, como temos comentado desde a Dirección Xeral de Defensa do Monte. Que retos subliñaría como os principais e prioritarios? Pois terminar coa malla fina, é dicir, temos, como ben dixo tamén Pili antes, un traballo feito, creo que extraordinario, a nivel do territorio desde o ano 17-18. Claro, que parece que foi aí un mundo, pero que hai nada, hai 8 anos desto. Hai que terminar con esa parte fina de cubrir esas zonas de sombra que nos poden quedar, digamos, aquelas zonas con peor cobertura visual, no noso caso, de rede tetra, e posiblemente de cara ao futuro no mundo de incendios forestais, posiblemente máis que noutros mundos de emerxencia, máis vencellados á emerxencia tradicional. Está cambiando o paradigma dos incendios, bueno, sin entrar en consideracións que non son para esta mesa. Posiblemente tenemos que empezar a pensar en 3D nos lumes. Os lumes convectivos son outro tipo de lumes diferentes aos que estábamos feitos aquí en Galicia. Por decirlo así, de pasar dun mundo 2D a un mundo 3D. Teríamos que, nos próximos anos, xa estamos con varios pilotos, ver como conseguimos integrar a inteligencia artificial tamén na toma de decisións. É dicir, é clave para lumes moi complexos atmosféricamente, onde a influencia do comportamento do lume é na columna atmosférica, sobre todo está na parte máis alta da troposfera, polo tanto, necesitamos integrar na toma de decisións correcta de cara á evolución desos lumes a inteligencia artificial. Creo que é o campo que nos queda para os próximos anos como reto fundamental para o servicio de incendios. Que pasa? Que eu, sempre que se empeza algo, tamén cando se empezou, non miro para Pili, porque Pili é veterana nesto, cando se empezou, como se empeza un cambio de paradigma, un cambio de modelo, os primeiros pasos sempre son dubitativos, verdad? Dito un xeito coloquial, sempre buscas un mirlo blanco, non? Pero mirlos blancos hai poucos. A maioría dos mirlos son negros, non? De vez en cando aparece algún blanco, hai que saber distinguilo e saber cal é o camiño correcto antes de gastar esforzos, presupostos e tempo que sempre é limitado. Pero creo que, de verdade, para o reto para os servicios de emerxencia, reitero, sobre todo os servicios forestais, creo que coincidimos en xeral todos os compañeros a nivel tanto estatal como europeo. Somos unha pequena colonia de xente que nos consultamos moitas cousas os de incendios forestais. E a integración da IA na toma de decisións e na modelización do comportamento dos lumes extremos. Era difícil que non aparecera o tema da IA, non? Da inteligencia artificial. Dende a Antega, rematamos co seu director. Que deberes se teñen marcado? Sí, eu empatando un pouco co que decía Pili antes, non? Eu creo que unha asignatura pendente que temos todas as administracións é que temos que mellorar a colaboración que temos entre os distintos niveles de administración. Pero, ao final, a realidade non entende de caixas, non? Temos unha administración local, unha administración regional, unha administración do Estado e unha administración europea. Pero a realidade non entende esas caixas. O cidadán o que necesita que solucionemos os problemas e non podemos estar argallando con si estas son miñas competencias ou non son as miñas, non? O digo porque, incluso, desde ese punto de vista,
eu creo que non é tanto reclamar competencias como mellorar eses canles de colaboración, non? Pois poder traballar coa administración do Estado dende a rexión, e nós tamén traballar cos concellos, non? Porque os concellos tamén son un papel moi importante nesta vertebración. É algo que non falamos, pero eles teñen, digamos, son os primeiros, a primeira administración que está preto dos problemas que teñen os cidadáns, non? Aí temos que traballar. Nós, desde a Xunta de Galicia, estamos a traballar con eles na parte da administración electrónica, temos convenio firmado coa FEGAM para proporcionar moitos servicios de administración electrónica aos concellos, porque temos 313 concellos en Galicia, e non todos teñen a capacidade de desenvolver todas as ferramentas que necesitan. As diputacións están a xogar tamén aí un papel importante. Nós, desde a Xunta de Galicia, estamos invertindo ao redor de 4,5 millóns ao ano en servicios que proporcionamos aos concellos, con independencia dos temas competenciais e responsabilidades, non? Porque hai servicios que sí que nos corresponden, pero outros os ofrecemos porque consideramos que son necesarios para a ciudadanía. Por exemplo, os temas de ciberseguridade, non? A ciberseguridade nos concellos, sobre o papel, é unha responsabilidade do concello, pero sabemos que concellos que son incapaces de asumir esa responsabilidade, non? Entón temos que, de algún xeito, ser capaces de vencer esas barreras autoimpostas, moitas veces polos temas competenciais, que con ánimo de colaboración se pode facer, non? E no caso de outro reto importante que temos tamén, que apuntaba Jacobo, é a parte de simplificación. Claro, nós estamos agora nunha segunda fase de implantación das tecnoloxías de información, de algún xeito, non? A primeira fase foi esta administración electrónica, que o que fixo con moitísimo esforzo e moitísimo traballo, non o estou minimizando porque foi costoso, de algún xeito podo caricaturizaro como convertimos o papel en PDF, non? Pero agora estamos nunha fase que xa o que se chama eso, digamos, administración electrónica, non? Convertimos o papel en electróns e agora temos que ir a unha administración digital, que, digamos, ese soporte en PDF pasen a ser os datos, non? E xa teñamos registros de datos cos que podamos traballar. Eso empata co tema da inteligencia artificial. A inteligencia artificial, por moito que nos prometan, todavía traballa mal cos documentos. Sabes, ten moitos problemas de precisión, pero cos datos traballa ben, entón temos que ir a eso, non? Chegar a esa administración digital pasa necesariamente, polo que tamén apuntaba Jacobo, que é esta promesa de simplificación. Cal é o problema da simplificación? Eu levo 3 anos na Xunta de Galicia, veño do sector privado, durante 6 meses sufrín un shock cultural pola forma na que se traballaba, sabes, vindo do sector privado, pero realmente cando cando estudas un pouco por que son así as cousas, non? Ves que realmente a forma de exercer a autoridade que ten as administracións bases un sistema racional legal e se basan nos procedementos. Os procedementos están aí para garantir os dereitos dos cidadáns. Por iso é moi complexo modificalos, porque tes que facelo garantindo que non se perden dereitos, non? Entón, ese é un problema que non é tecnolóxico, é un problema de organización, un problema cultural e un problema de garantías de cara aos cidadáns. Por ese proceso de simplificación sempre é moito máis costoso. Sempre é moito máis fácil poñer un sistema de información que replica o procedimento en papel, pero que o fai de maneira electrónica con PDFs, pero cando tes que empezar a decir isto necesitamos, non o necesitamos, podemos facelo de outro xeito. Aí tes que vencer, digamos, pois todas estas friccións, que son friccións que realmente existen por esa garantía, non de cara aos cidadáns. Eu creo que é un dos grandes retos que temos nas administracións, pasaría por esa simplificación, por ese rediseño dos procedementos que se definiron no século pasado e que agora temos que adaptar á realidade que temos, pero temos que facelo garantindo todos os dereitos, sabes, que nos dan eses procedementos, non? Entón, para mí, os dous retos non son tecnolóxicos, son culturais, de transformación da administración, e cultural tamén desta forma de entender a administración como un todo, non como, digamos, parcelas na que cada un, sabes, só se preocupa do seu e o que queda no medio, sabes, xa se busca o cidadán a vida, non? Eu creo que eses son os retos que temos que non son tecnolóxicos. E que non son poucos. Comentábamos e falábamos de que falamos de vertebrar o territorio desde o punto de vista tecnolóxico, pero para garantir, para dotar a todas as zonas de Galicia, toda a nosa comunidade, esa calidade de vida e para que as oportunidades cheguen absolutamente a todos. Grazas por aportarnos as vosas perspectivas hoxe neste encontro informativo. Grazas por acompañarnos. Jacobo Feijóo, responsable de Desarrollo Rural de Unións Agrarias. Grazas.
Pilar Chapela, xerente Retegal, grazas. Gracias a vos. Manuel Rodríguez, o director xeral de Defensa do Monte, grazas. E grazas tamén a Julián Cerviño, director da Antega. Grazas por acompañarnos. E a todos vostedes, grazas pola súa atención. Esperamos que fose de seu interés este asunto que hoxe trouxemos aquí ao plato da redacción de La Voz de Galicia e que lles ofrecemos a todos a través das canles de La Voz. Grazas, como sempre, por acompañarnos e moi bons días.